Continuamos en Más de Uno Ourense en Onda Cero, saudando agora ao secretario provincial e voceiro socialista na Deputación, Álvaro Vila. Álvaro, bos días. Hola, amigo día. Antes de mergullarnos en asuntos cercanos na súa condición de secretario provincial dos socialistas ourensáns, como valora e como vive o socialismo de Ourense a crise provocada polo caso Coldo e o clima de crispación que vive o país? Bueno, cunhas sensacións moi contradictorias, é dicir, despois de ter conhecimento fai uns días de que uns que queríamos compañeros de partido están a ter unha conduta tan alonxada do que debe ser un cargo público, sobre todo un cargo público do Partido Socialista, que de alguna forma lastran e afean toda a boa labor que está facendo está facendo a actual goberno socialista. Bueno, por outra parte, ves a inmediata reacción que tuvo o partido colaborando ca justicia e depurando as responsabilidades a estes individuos. Satisfacción nese caso porque o meu partido, máis alá de non encubre estes comportamentos individuales e non destrue oradores a martillazos e non ampara os delincuentes. Entón, nese caso, satisfacción, pero moi tristes por o comportamento que tuveron, digamos, estes que queríamos compañeros de partido. Será por este clima nacional polo que o Partido Popular en Ourense, o seu entender, mestura o partidismo co institucional. Digo isto ao fío da recente viaxe a Madrid do presidente da Deputación Luis Menor para participar nun acto que el dixo da Federación Española de Municipios e Provincias, pero que parecía máis un acto de partido, cambiando o día da comisión da Deputación. Isto se calles molestou a vostedes? No, vamos a ver, non molestou o cambio de data, porque, bueno, son circunstancias que a veces pedimos aos grupos políticos. O que sí non molestou é que se utilice, digamos, ou se intente confundir as institucións ca acción de partido. Esta convocatoria que naciso foi a presidenta da FEN, pero non a FEN, foi a presidenta da FEN, que é un cargo do Partido Popular, a instancia de outra alcaldesa do Partido Popular. E non era un acto da FEN, sino era un acto de partido de alcaldes e cargos do Partido Popular. Ese mesmo feito se compartiu da página web da Diputación, confundindo unha vez máis o que é a institución da Diputación co Partido Popular. Deso que puxamos de manifesto, está claro que o Partido Popular vai con todo a intentar derrocar, digamos, a un goberno legítimo como é o Partido Socialista, de todas as instancias, pero que o que non queremos é que se confundan as institucións, con este caso a Diputación, co partido político, que neste caso é o Partido Popular. O que si están de acordo vostedes en demandar unha mellor financiación, unha financiación máis xusta para as administracións locais, para os concellos. Sí, de feito nós, non sei se fai un pleno ou dous, levamos unha moción á Diputación de Ourense, donde estábamos tanto ao goberno nos cuartos, digamos, que manda aos concellos actualizar, que se, ao mesmo tempo que se debate unha financiación das comunidades autónomas, tamén se faga ao mesmo tempo de forma paralela a financiación do municipio, dos concellos, pero tamén demandábamos a Xunta de Galicia a actualizar o Fondo de Cooperación Local, que como recordemos que leva do ano 2009 sin actualizar, unhas cargas financieras por concellos totalmente lesivas, totalmente impropias, destas competencias que estamos facendo, nunca mellor dito, impropias, sobre todo a súa domicilio. Entonces, hai que reclamar en Madrid, lógicamente, pero tamén hai que reclamar en Galicia, que é onde temos a maior financiación dos concellos, que é a través da Xunta de Galicia e o Fondo de Cooperación Local. Unha das mocións que levan ao próximo pleno é a demanda de medidas urxentes para solucionar a contaminación do encoro das Conchas. É posible que convivan na limia granxas e medio ambiente? É posible, pero temos que fazer os deberes, indudablemente. É dicir, o encoro das Conchas atópase nun estado de contaminación extrema que levou recentemente as autoridades sanitarias a activar o nivel máximo 3 de risco por presenza de cianobacterias e incluso prohíbe o baño a calquera actividade recreativa tanto nas playas fluviales do Corgo ou a Rolambuiños como a Porto Quintel en Bande. Xa hai 3 lustros que a veciñanza convive con esta contaminación, sin que as administracións responsables teñan adoptado medidas efectivas para tallar o problema. Incluso os estudios revelan a presencia de bacterias resistentes aos antibióticos, conocidas por provocar enfermidades complexas non posible tratar. Por eso, claro que é compatible, pero hai que facer os deberes, indudablemente, os deberes. Por eso reclamamos a Diputación. A Diputación de Ourense non pode mantenerse a marxen nunha situación que afecta directamente a 5 municipios da provincia, a toda unha comarca, e que vulnera os dereitos fundamentales da súa veciñanza. Máxime, cando se trata de concellos rurais con recursos limitados.
por eso, claro, que se pode convivir, pero estamos a Xunta de Galicia a que, de momento, proceda inmediatamente a declarar a Limia como zona vulnerable por nitratos e suspender cautelarmente a autorización de ambas explotacións gandeiras, mentras explotacións gandeiras intensivas non se resolveu a crise de contaminación. E, por suposto, tamén estamos ao Ministerio de Medio Ambiente a elaborar e executar un plan de emerxencia de descontaminación do encorro das Conchas. E, lógicamente, a Depuración ten que tamén establecer unha línea de axudas específicas con recursos suficientes para acompañar estes concellos. E, realmente, unha cousa leva a outra, é dicir, se queremos seguir mantenendo estas explotacións intensivas na Limia, temos que poñer en funcionamento unha planta de tratamento de suros, tal como está recollido, ademais, está recollido no PEL, que a Xunta de Galicia recomendou a Fundación xa no ano 2020. É dicir, o que pasa é que están os deberes sin facer. Se nós temos granxas intensivas de produción, temos que ter tratamento de suros para que estes suros non se tramitan a través das augas subterráneas e acaben no Limia e acaben no encorro das Conchas. E unha derradeira cuestión hoxe na súa condición de alcalde de Taboadela. Que propón como alcalde os veciños e visitantes para facer máis atractivo o verán no seu concello? Bueno, xa temos as actividades todas pechadas agora como facemos anualmente. Hoxe mesmo celebramos con 2 días de retraso, pero bueno, acompañamos as fechas mellor, porque nos encaixaba mellor o que é o San Xoán, con actividades, unha sardiñada e demais, con música alrededor do Monte de San Xoán, nunca mellor dito, de alrededor da piscina de Taboadela. Esa temos tamén a programación de todos os xoves culturales do verán, tanto de xulio como de agosto, e tamén a cerrado, pechado, a Semana Cultural que tan bons resultados nos dá a última semana de agosto. A isto temos que engadir tamén a subida a Taboadela de rally, pois hai máis actividades que estamos facendo, complementando alrededor da piscina e máis. Eu creo que é un concello atractivo, un concello onde, bueno, invitamos a todos os ornisanos a participar nel. Sobre todo porque en Ourense non hai actividade cultural este verán. Bueno, nin este verán, nin o anterior, nin o anterior. Pero mentre se dan as circunstancias que son o entendemento de cultura como tal, nós estamos a punto de rematar. Este ano remataremos unha casa de cultura que nos está quedando moi bonita, cada vez está collendo máis forma. Entón, despois nos vai permitir ter unha programación cultural todo ao longo do ano, non só ao aire libre no verán. Eu creo que o rural tamén é cultura, outro tipo de cultura, a mellor non con tantos medios económicos como pode ter o Concello de Ourense, pero unha tristeza realmente que o Concello de Ourense non teña unha programación cultural a ofrecer a todos os visitantes que veñen a Galicia e a Ourense neste caso. Álvaro Vila, secretario provincial dos socialistas ourensáns e voceiro socialista na Deputación, ademais de alcalde de Taboadela, grazas por atender a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias a vos, un saludo. Continuamos en Más de Uno en Onda Cero.